En esta mañá de Radio Culleredo, hoxe que xoves, pois imos falar en clave social e vimos contándolles toda esta semana unha noticia que nos parece moi importante, un programa que pon en marcha Cáritas Diocesana de Santiago que vai contar coas Cáritas locais aquí en Culleredo, a de Vilaboa, a do Burgo de Tarreo e ademais tamén co respaldo dos servizos sociais do Concello. Chámase Acompáñate, pero mellor que yo conte eu, non lo vai contar unha das persoas que traballa, ela é traballadora social en Cáritas, se chama, neste caso, Marta Espasandín e precisamente vai a coordinar tamén e axudar a levar a cabo este programa que ofrece moitas cousas á xente que pode estar soa pero sin desexalo. A soidade non desexada, unha das enfermedades, podemos decir, sociais do noso tempo, dos nosos maiores. Marta Espasandín, moi bons días. Hola, bo día. Bueno, non sei se o dixen ben, pero acompáñote este programa que vai poñer en marcha Cáritas o que pretende loitar contra esa soidade, non? Sí, bueno, de feito o programa xa existe no Concello da Coruña, comezou xa 7 anos e temos unha demanda moi alta de persoas maiores que necesitan o noso programa, por eso decidimos ampliálo a zonas máis un poquinho máis rurais. Bueno, como podíamos describir o programa, en que consiste? Un programa que, por certo, no que vai poder participar a xente, logo daremos pois unhas vías para poder contactar con vos e inscribirse totalmente de balde. Pero cales serían, digamos, as características básicas de Acompáñate? Pois, bueno, somos un equipo que é un apoio para as persoas maiores que viven solas, que teñen pois unha rede de apoio limitada ou nula, ¿no? Que desgraciadamente pois pasa moito. E que tipo de servicios ofrecemos? Pois informamos, asesoramos sobre os recursos que poden acceder, que moitas veces os descoñecemos, realizamos visitas a casa para ver como está, charlar un pouco, porque ás veces simplemente o que queremos é simplemente pois que se preocupen por nós, non? Poder contar as nosas cousas, os nosos problemas. Tamén facemos acompañamentos ao exterior, tanto administrativos como eso, pois de ocio, salir a tomar un café, charlar un rato e demais. Ou o súper, as citas médicas, tarefas que xa non poden facer eles solos, bueno, poden facelos, pero dunha maneira máis segura, non? Tamén facemos chamadas de control, que pode parecer unha cousa moi sencilla ou tonta, pero algo superimportante. De feito, tivemos un caso fai pouco aquí na Coruña de unha persona que chamábamos todas as semanas, bueno, chegou un día que non nos contestaba. Nos preocupamos, bueno, pasan varios días, non nos contestamos, nos presentamos no domicilio e, efectivamente, a persona caera. Bueno, chamamos a policía e a policía levou uno ao hospital. E claro, este tipo de cousas, se non tes unha persona que está pendiente de ti, pois tampouco non temos forma de arreglar. Entón, bueno, creemos que é unha boa forma de ter unha especie de control sobre as persoas maiores que non teñen ese apoio familiar, non? Ou social. Entendo que hoxe en día con a estrutura de sociedade que temos, unha sociedade na que cada vez pois a natalidade vai un poquinho para atrás e cada vez tamén a esperanza de vida é un poquinho máis alta, non? E temos máis xente maior, eso fai que teñades moitas máis necesidades e que o programa teña moitas máis posibilidades de atender a moita xente, non? Sí, a verdade que somos a segunda comunidade máis envellecida de España e, bueno, ademais de que, claro, si como dixi, unha sociedade máis individualista, non? Por exemplo, pois hai sitios nos que non coñeces a teu veciño, entonces, bueno, non é como igual antigamente que tiñamos máis contacto coas persoas do noso redor. E como ides a coordinar? Porque neste caso organiza Cáritas, tanto a Santiago de Coruña como as propias agrupacións en Culleredo, pero tendes tamén ese apoio neste caso aquí en Culleredo dos servizos sociais. Imagino que tamén axudan a, non sei se decir, localizar casos, porque aínda que o programa está aberto a que a xente se apunte, o mellor tamén vos buscades ofrecelo a xente que o mellor detectades casos que poden ser susceptibles de participar, non? Sí, claro, as personas poden chegar por múltiples lugares. Bueno, temos un convenio de colaboración tanto co Sergas como co Concello de Culleredo, está en proceso ainda de realizar, poden chegar derivados polos servicios sociales ou polo centro de saúde, que, bueno, sempre queríamos estar en contacto coas
os servicios sociales, non? Ser un apoio para eles, estar en contacto continuamente. E despois tamén poden chegar polas parroquias locales ou simplemente tamén facemos divulgación en pequenos comercios, como pode ser unha farmacia, un supermercado pequeno, e que poden chegar tamén a nós por ese tipo de medios. E dicía na publicidade, na información que temos, que calquera persoa que estea interesada se pode apuntar, pero tamén algo moi importante, calquera familia. Que papel ten neste caso? Porque falar de soidade e logo de familia parece unha paradoxa, pero tamén hai casos de familias que o mellor pois non poden estar sempre pendentes desa persoa e buscan facilitarlle a mellor a través deste tipo de programas que cando non teña esa compañía familiar poda ter outro tipo de axuda e poda estar con outra xente, non? Supoño que tamén vai por aí un poquinho os tiros. Claro, principalmente son persoas que viven solas, pero hai persoas que viven con unha filla, por exemplo, e a filla se encontra completamente desbordada, tampouco pode facerse cargo desta persoa, da súa nai ou desta persona maior neste caso. E como coordinades un pouco todo isto? Imagino que fan falta moitas persoas voluntarias, porque de feito creo que ides ou pretendedes formar un grupo, non? Para que colaboren neste programa. Claro, ao final o voluntariado é o motor deste programa. Sí, claro, necesitamos formar un grupo de voluntariado para facer este tipo de tarefas. Os voluntarios principalmente o que farían serían os acompañamientos ao exterior, pois eso, ao súper, a unha cita médica, tomar un café, ou tamén alertarnos a nós de si ven algún problema ou algunha demanda que poda ter esta persona, e nos alertar a persona a traballadora social de referencia da administración. E nos adaptamos ás persoas voluntarias a súa disponibilidade, pois unha vez a semana, unha vez ao mes, durante 2 meses, durante 2 anos, todo o que se poda facer, aunque sea pouco ou moito, para nós significa moito. Estamos a falar con Marta Espasandín, que é traballadora social de Cáritas, e nos fala deste programa que lles vimos contando aquí en Radio Culleredo toda a semana. Estáse a poñer en marcha baixo o título Acompáñote. Marta, como hai que facer? Hai 2 vías, non? Para poderse informar e mesmo inscribirse. Que hai que facer? Pois temos o teléfono de atención que é o 611-343-600 e despois non temos un correo electrónico mayoresrural.ficoruna@caritas-santiago.org. Bueno, moi sinxelo, simplemente aí nos podemos apuntar e xa está, ou podemos informarnos, pedir información, non? Sí, por supuesto. Tanto unha persona maior que necesite dos nosos servicios como unha persona voluntaria que queda participar con nós. Importante, que mensaxe mandarías ti neste caso a esas persoas? Porque cando depende dunha persoa mesma, ás veces esa persoa se sinte soa e non acaba de dar o paso ou non percibe, non? Que neste caso se atope en unha situación na que necesita pois acompañamento, non? Que mensaxe les lanzaríamos dende aquí? Pois, mira, creo que nos costa moito pedir axuda, especialmente creo que as persoas maiores lles costa moito pedir axuda. Eu sempre que ves unha persona reacia que pedir axuda digo, ti cando eras xoven traballaches moito seguramente, sempre axudaches as persoas as que querías, todo o que podías facer, e agora tamén é o momento de deixarte axudar a ti mismo. Pois un bo consello e unha boa frase para poder chegar a sensibilizar a esas persoas que podan ser susceptibles de recibir axuda e de estar acompañadas en esta iniciativa Acompáñote, que inicia xa Cáritas. O programa xa está en marcha, é dicir, xa podemos chamar, xa podemos mandar ese correo electrónico, non, Marta? Sí, por supuesto. Hai un plazo ou algo así? Non, por agora xa estamos abertos e cando quen se quera apuntar é benvido. Pois a Marta Espasandín, traballadora social de Cáritas, moita sorte co programa, que é importante, persigue un objetivo moi importante e, se necesitades calquer tipo de divulgación, estamos aquí en Radio Culleredo. Grazas. Moitas gracias, Francisco.